Esta mañá presentábase no Concello a fase final dos campeonatos galegos de fútbol sala para todas as categorías da base. A cita terá lugar no pabillón municipal Agustín Mourís os días 3 e 4 de xullo. Está organizada pola Federación Galega de Fútbol en colaboración con Noia Fútbol Sala. O próximo día 3 e 4 de xullo, Noia vai ser a capital do fútbol sala galego. É dicir, todos os campeonatos galegos masculinos e femeninos se van dar cita no pabillón Agustín Mourís. Especialmente hai dúas categorías que van a ter un ascenso á categoría nacional, a preferente femenina e a xuvenil Liga Galega. Dentro do noso clube é un orgullo estar agora aquí presentando e que a Real Federación Galega de Fútbol se centrara en Noia e quixera traer para Noia este campeonato que penso que é o maior campeonato de nivel base que hai hoxe en día a nivel autonómico. Dende o Concello noiés destacaron a importancia de poder acoller estes campeonatos, nos que se darán cita uns 300 xogadores procedentes de diferentes clubs de toda Galicia. Dende o Concello estamos encantados de poder acoller un evento desta categoría porque, como ben sabemos, o fútbol base sobre todo move pois moitos familiares e amigos dos xogadores que sempre estamos encantados de recibilos na nosa vila. Dende o Concello aproveitaron tamén este acto para destacar os éxitos acadados ao longo da presente tempada polo Noia Fútbol Sala en todas as súas categorías, en especial do primeiro equipo, que acadou o campeonato de Segunda Nacional, aínda que finalmente non se puido consumar o ascenso á categoría de élite do fútbol sala nacional. Unha tempada que supuxo pois que quedasen campeóns na categoría de Segunda División Nacional, que tiveran a posibilidade de xogar ese play-off de ascenso, que poido incluso chegar a materializarse ese ascenso, pero ainda así creemos que, dadas as circunstancias e o magnífico traballo que fixeron, aínda que finalmente pois non se pudera culminar ese logro, deixaron o listón moi alto.